A adquisición de competencias digitais é o eixe central dunha nova iniciativa destinada á veciñanza maior de 65 anos que vai poñer en marcha a Concellería de Servizos Sociais a través da Fundación Amigos de Galicia. O programa Nosos Maiores Mellor Acompañados centrarase nunhas xornadas formativas teórico-prácticas sobre o uso das novas tecnoloxías. É unha actividade formativa orientada ás novas tecnoloxías, basicamente coa finalidade de que aprendamos ou seamos máis áxiles no manexo das máquinas de quendas que pode haber nos centros de saúde, nos caixeros automáticos, no móvil, en aplicacións do móvil, como aplicacións, por exemplo, para utilizala en relacionarnos cos sergas, etc. etc. As clases impartiránse os días 28 de outubro e 4 e 11 de novembro. Para participar compre facer inscrición previa. Poderá realizarse ata o día 21 a través dunha solicitude no rexistro do Concello. Para máis información, os interesados poden dirixirse ao Departamento de Servizos Sociais ou no teléfono de contacto 981 83 27 64.